O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia avala o peche ao tráfico da Avenida Raíña Victoria. A maxistrada desestima o recurso contra o bando que anunciaba a medida presentado polo avogado pontevedrés Evaristo Estévez e apoiado por a EMPE, a Asociación de Jóvenes Empresarios, a Cámara de Comercio e os hostaleiros de Oempo. Temos que manifestar a nosa satisfacción porque pensamos que esta era unha medida boa para a cidade e porque, ademais, sempre procuramos actuar dun xeito serio e rigoroso. En setembro cumpriuse un ano desta decisión que o goberno local xustificou nun primeiro momento na necesidade de gañar espazo pro alumnado do Instituto Sánchez Cantón en tempos de pandemia. Coñecida a sentenza, a intención do Concello é manter o peche. Se a cidade está funcionando mellor do que facía con Raíña Victoria aberta ao tráfico motorizado, a intención deste goberno é completar todos os estudos que fagan falta, esa análise que dixemos que había que facer, témola que completar e, a partir de aí, deixala para o tráfico peonil, para o tráfico de bicicletas e mantela pechada ao tráfico motorizado. Gómez explicou que a semana que ven farán públicos os datos dos informes que lles permiten facer estas afirmacións, pero xa adiantou que as rúas de Chegaray e Eduardo Pondal reduciron o tráfico nun 20%. Tamén estamos vendo que hai melloras evidentes na contorna de algúns centros educativos. É obvio para o Instituto Sánchez Cantón que para os alumnos e alumnas é muitísimo máis cómodo. Non hai máis que achegarse por ali pola mañán para ver como chegan e como acceden ao instituto con total comodidade. Pero tamén, por exemplo, en Xeneral Rubín, no Colexio de Campolongo. Si obsérvase moita máis seguranza. En canto á construción en Raíña Victoria do comprometido skatepark, o concelleiro de Obras asegurou que aínda non hai data prevista. Pola súa banda, o promotor do recurso contra o bando xa adiantou que non vai interpoñer recurso de casación ante o Tribunal Supremo. Evaristo Estévez cree que a resolución do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia non ampara o peche definitivo da avenida, pero recoñece que a peonalización non tivo a suficiente contestación social e cidadá para seguir adiante coa oposición.